Atopámonos a uns escasos metros do camiño de Santiago, do camiño portugués, donde moitas veces nesas marxes pasan desapercibidos elementos patrimoniais que podemos posar por eles e non decatarnos, como este no que estamos. Ou teiro furado ou pena furada, según como lle chamen, que é unha pedra peculiar que destaca na no paisaxe, como podedes ver, que ademais se fai de linde entre dúas parroquias e tamén dous concellos. Aquí temos a Canicoua eh, pertence ao Concello de Pontevedra e aí temos eh, Vilaboa. Entón, ten un, un petróglifo na parte da arriba, que é un, un, cruciforme, que marca o linde entre as dúas parroquias. Pero, ademais deste elemento, o que máis destaca da pedra son as, eh, os mitos e as lendas que, que ten asociados. Neste caso, conta a tradición oral que unha vella habita eh, a pedra xunto cun vello, a súa parella e, e, e o gando. No? Eh, tamén temos referencias a non só eh, elementos lendarios, non elementos rituais, porque os nenos celebraban o, o magosto aí dentro. Eh, metíanse aí e facían a, a, fogueira do, do magosto. Entón, eh, eh, estes elementos xa de por sí eh, denotan un carácter simbólico, pero ademais está a xeografía da propia pedra. É eh, unha cachola que polo, no seu interior, eh, polo, debido á erosión, Tengo una serie de buratiños que son destacados. ¿no? A gente pregúntase por qué esto es así. En Galicia tenemos moitas lendas sobre una abella, una abella que adoita ir fiando, confuso, en una roca, que da explicación a moitos dos penedos precisamente significativos de paisaje. Quiere decir, estos que llaman atención que es un bolo muy grande o tiene una forma muy curiosa, pues a gente explicaba... como que a vella levaba na cabeza mentre se ia fiando, a veces vai fiando e, en, cunha man e coa outra leva un cativo no colo e explícase pois, que o pousou aí porque se olvidou, que se puxo a falar con alguén, que lle pesaba moito e por eso o deixou, pero é unha explicación de que fai aí ese penedo. Esa mesma abella tamén atopamos noutro tipo de lendas, por exemplo, o arco da abella, fai referencia a ela, e outro tipo de, de explicacións atmosféricas, como a xiada. Ai, hoxe a mañan apareceu xiado tal, esta noite mira que peneirou a abella canto quixo, eh? como entendendo que a xiada é o que cae da súa peneira, que pasou a noite peneirando, entón deixou esa xiada. Estos eh, elementos e outras asociacións que ten coas mámoas, por exemplo, tamén é unha explicación para a construcción das mamas e o que vincula a esa figura co Alén. Eh, fainos pensar que se trata eh, do recordo do, que nos queda os mitos dunha antiga divindade. Vale, tamén está presente por, por toda a Europa. Eh, sería unha divindade precisamente o que decimos non? cosmogónica, no sentido de que dá explicación ao mundo, a como se creou o mundo pois ela foi poñendo os penedos e tal, a como se crea os fenómenos atmosféricos, pois é a bella, que fai e tal. Son as preguntas que se fai o ser humano que se fixo o ser humano durante séculos e que antes de que houbera unha explicación científica, pois esas divindades dan explicación ao mundo. Entonces entendemos que era unha divindade eh indíxena, eh precristiá e moi posiblemente prehistórica.